Señoras e señores, con todos vostedes, Ledicia Sola. Boas noites. Moi boas. Que tal? Benvidas, benvidos todos un ano máis a esta gala de apertura do Festival Internacional de Cine de Ourense, un ano máis que non é un ano calquera, porque estamos de celebración, estamos de aniversario. Estamos celebrando as bodas de prata porque é o 25 edición do Festival de Cine de Ourense. Un cuarto de século, case nada. E por iso, pois a pesar de que este 2020 está sendo pois moi difícil para todos, un ano complicado, pois non queríamos deixar de celebrar esta gala. É un ano raro, unha situación rara. Para min é raro tamén estar hoxe aquí neste auditorio case baleiro, non? A sensación que dá que máis que estar presentando unha gala dá má sensación que me estou presentando un casting. Aínda que, a ver, teño feito castings nos que había máis xente mirando, Tamén teño feito funcións nos que había menos, pero bueno, da igual, esa é outra historia. O que queríamos dicir é que non queríamos deixar de celebrar a gala e o festival porque, a pesares pois da situación, dos confinamentos, das restriccións e de todo o que levamos en riba, pois pensamos que a cultura debe seguir, que a cultura é importante, que a cultura é necesaria, que a cultura é segura e debe seguir sempre. Así que vamos a comezar con esta gala. Vamos dar moitas grazas tamén a Nico Casal, que o que podemos escoitar agora, que nos vai acompañar esta noite. Nico Casal é un pianista galego, compositor, músico, que a pesares da súa xuventude, pois, entre outras cousas, compuxo a banda sonora dunha cortametraxe que se chama Stutterer e que gañou o premio Óscar no ano 2016. Tamén fixo a banda sonora dunha película que se chama La enfermedade del domingo e por iso estivo nomeado ao Premio Feroz. E o ano pasado, pois, sacou o seu primeiro álbum en solitario, que se chama Alone. Este tema que nos acaba de interpretar, cuxo título é Gaia, pois pertence a ese álbum, así que vou vos pedir outro aplauso para Nico Casal, que vai estar con nós toda a noite. E mentres Nico estaba tocando o piano, pois estábamos tamén a ver unhas imaxes, non, nesta pantalla. Era unha peza audiovisual chea de estrelas que remataba coa frase: na película da túa vida, a estrela es ti. E con esta peza, pois o que queremos é render o primeiro homenaxe desta noite, pois aos auténticos protagonistas da gala, do festival deste ano, que é o público. O público que hoxe estades aquí, que nos acompañades neste auditorio, pero tamén o público que nos está seguindo en streaming pola cámara desde as súas casas, que nos ven pois desde a páxina web do festival, desde a páxina da Deputación ou do xornal La Región, e tamén, por suposto, os milleiros de espectadores que van asistir ás proxeccións, que van encher as salas, que van esgotar as entradas, para ver todas as películas que se van presentar nesta edición do OUF 2020. É unha gala sobria, a de hoxe. Hai pouco público aquí presente, pero hai moito público con nós, fora nas salas, nas casas, e esperamos que todos estes días. E sen todo ese público, todo isto, a verdade é que non tería sentido, todo isto non sería posible, así que agora que se leva poñer a man no corazón, pois grazas a este público de corazón, porque todo isto vai por vos. Grazas. Moitas son as novidades desta edición que rodean este certame. Máis de 90 proxeccións previstas, exposicións, ciclos temáticos, como o dedicado a Federico Fellini no centenario do seu nacemento, ficción televisiva, unha nova edición do Fast Movies, OUF en curto, con 15 curtametraxes a competición, e múltiples premios e homenaxes como aos dedicados a José Luis Cuerda ou a Eloi Lozano, entre outros. Algúns deses premios vanse entregar esta noite aquí neste escenario. Pero, por suposto, o prato forte do programa será sempre a sección oficial, xa que o Festival de Cine de Ourense é o único festival internacional de cine galego cunha sección oficial de longametraxes. Unha sección oficial de luxo que neste 25 aniversario, na que participan un total de 14 películas de 17 países. Sí, 14 películas de 17 países, a min non me saían as contas, pero deben ser coproduccións, porque hai máis países que películas. 4 delas van fora de concurso e 10 a concurso.
10 filmes seleccionados de entre os máis de 400 que se presentaron. Entre eles, atopamos directores de prestixio como o ourensán Xavier Bermúdez, que está presente na sección oficial fora de concurso coa película Olvido e León, na que na edición do ano pasado do festival pois presentou aquí mesmo a súa rodaxe en Ourense e que hoxe é a película que vai abrir esta gala inaugural. O xurado da sección oficial, que está presidido por Inés París, é formado por Marta Blasco, Eva Gancedo e Carlos Blanco, pois van a ter moi difícil este ano, así que o xurado desexámosles moi boa sorte. Pero para falar un pouquiño máis polo miúdo e ampliar todas as novidades coas que imos contar este ano no 25 OUF, reclamamos no escenario agora a presenza do vicepresidente da Fundación Carlos Velo e coordinador artístico do festival, Miguel Anxo Fernández. Boas noites. Presidente da Diputación de Ourense, Secretario Xeral de Cultura, Presidenta da Fundación Carlos Velo, representantes de institucións, copatrocinadoras, señoras, señores, moi boas noites. Tamén un saúdo para quen están a vernos por streaming en circunstancias tan especiais como estas. Benvidos a unha nova edición do Ourense Film Festival, a número 25, número máxico, ese que chaman bodas de prata. Cando escribía estas verbas, consultei en numeroloxía o significado do 25 na procura dunha verba fermosa coa que agradarlles os ouvidos, pero lín tantas parvadas que optei por regresar ao principio, ao importante, ao que celebramos 25 anos do OUF, do Ourense Film Festival, un cuarto de século que é moito tempo. Finalmente, conseguimos ser fiéis a esta cita anual. No duro contexto da pandemia COVID, que tanta dor e sufrimento está a traer, ben sabíamos que asistir ao cine é unha aposta segura. En termos de saúde, se apelamos á responsabilidade individual e colectiva. Reivindicamos eso porque coa variante da paranoia distópica que semella terse apoderado de todos, esquecemos que os empresarios das salas de cine actúan con seriedade, son o derradeiro chanzo da escaleira pola que suben guionistas, actrices e actores, técnicas e técnicos, directoras e directores, publicistas, o conxunto dos traballadores das salas, en fin, profesionais que se gañan a vida co audiovisual, ao cabo coa cultura. A cultura, un sector estratégico tan importante como calquera outro. Por iso sacamos adiante este OUF 25. E lembren unha cousa, señoras e señores. Nestes tempos de abafante saturación informativa, non temos noticia de que en ningún cine ou teatro do mundo houbera un contagio pola COVID. Mesmo semellara que a COVID decidira conceder unha tregua ao sector do audiovisual, ao sector do espectáculo. Por iso animamos a cidadanía a asistir ao cine, a asistir ás case 100 sesións de filmes que ofrecemos este ano pese ás estritas medidas de reducción de aforo que estamos a padecer, porque con responsabilidade e quen amamos o cine, ben o somos, e o respeto escrupuloso polas normas de prevención, unha sala de cine é sitio distinto. Pero fagamos un pouco de historia alrededor do OUF 25 que hoxe comenzamos con esta cerimonia sinxela e sobria, porque tampouco están os tempos para moitas alegrías nin dispendios. Pero iso sí, a totalidade do investimento do OUF reviste e revestirá en numerosos proveedores ourensáns a maioría aos que aliviaremos a súa economía do día ao día nestes tempos difíciles. O equipo que conformamos alrededor do OUF, do que eu só son un representante coa axuda de Aurelio Gómez Villar e de outros que non nomearei para non estenderme, pero que son moito e son os mellores, decía que este equipo comezamos os primeiros andares alá polo novembro pasado e niso estábamos cando polo mes de marzo a COVID entrou con impulso depredador e obrigounos a repregarnos. Foi aí cando, postos a fala desde a Fundación Carlos Velo, coa primeira institución do OUF, a Deputación de Ourense,
co seu presidente Manuel Baltar á fronte, un convencido fan do OUF, sabedor do moito e bo que aporta esta provincia e mesmo ao país, tomouse a determinación de resistir, de que non podíamos deixar a sociedade ourensá sen a súa cita anual co Gran Cine. Entre outras cousas, porque cumpría seguir nutrindo a ilusión da xente, convidalos a soñar, rir e chorar nunha sala de cine para afastar por unhas horas a triste realidade que nos arrodea. Claro que naquelas semanas e meses de desacougo as prioridades eran outras. Cumpría estar a carón de quen sufrían por mor da COVID, en carne propia ou pola perda de algún ser querido. Naquel contexto, Manuel Baltar, a Deputación de Ourense, todos nós, asumimos que non podíamos quedar de costas á cultura. Cumpría alumear as pantallas e nesas estamos. Foron meses e semanas difíciles, moitas veces a cara e a cruz, pero ao tempo argallando un programa digno dos 25 anos do Ourense Film Festival, o Festival de Cine de Galicia, porque era ben de merecer, pola súa trayectoria histórica desde que en 1996 comenzara a andar da man de Eloi Lozano. Polos ourensáns e o agarimo que nos demostraron co seu entusiasta apoio desde que en 2018 este equipo asumiu o reto de sacalo adiante. Polo audiovisual galego, que respondeu a nosa chamada para ter no OUF unha porta de reafirmación e de promoción solvente e segura, como confirman as máis de 30 producións galegas do programa deste ano, curtametraxes incluídas. E, en xeral, pola propia cultura cinematográfica, representada nos numerosos profesionais que teñen na elaboración de ficcións con imaxes o seu modo de vida e o seu afán creativo. Ourense Film Festival é un proxecto en permanente mellora e desenvolvemento, que se distingue no panorama de Galicia por contar, como dicía Ledicia, sección competitiva internacional de longametraxes de ficción a concurso. Neste ano con 10 filmes pertencentes a 17 países. Tamén por dar acollida á ficción televisiva, premiando este ano a comedia máis lonxeva da televisión española, Aquí no hai quen viva, de Telecinco. Igualmente, por ofrecer exposicións temáticas inéditas como a Ourense de Cine, montada por Xosé Lois Vázquez, que rememora no Centro Cultural Marcos Valcárcel a historia do OUF. Finalmente, por promover publicacións especializadas como Eloi Lozano, o cineasta que devorou a luz, de Eduardo Galán, e a colaboración na edición de Chano Piñeiro, A teima dun soño, de Francisco Rozados Roche. Non esquezo aos máis novos. Nos senes do OUF está a apoiar aos novos creadores, tanto coa sección en curto como no ilusionante laboratorio Fast Movies que hoxe comeza, que son dúas das xoias da corona OUF. E as homenaxes a figuras que fixeron grande o cinema, desde as que tristemente xa non están connosco, como José Luis Cuerda e Eloi Lozano, moi apegados á historia do OUF, ata o grande Federico Fellini, do que proxectaremos os seus 4 Óscars, e do que desde hai anos rola por aí unha lenda urbana atribuída a Ansel Fole, no senso de que un dos seus avós podería ter raiceiras galegas e se cadra en Ourense. O cartel oficial de Baldomero Moreiras faille unha agarimosa chiscadela a Fellini. E os merecidos recoñecementos a Adolfo Domínguez coa Calpurnia Especial 25 anos por coproducir a primeira película que abreu a historia do OUF, ao guionista e director Dani de la Torre co Premio Ourense, e a nosa dama do Teatro do Cine Rosa Álvarez, ourensán de Carballeda de Avia, que recibirá o Premio AISGE. Hai máis reclamos, moitos máis, pero poden atoparse e consultarse no programa de Man, na web, nas nosas redes, por iso vou camiño xa de rematar. Venceremos a pandemia, non hai dúbida. Se o cine compre agora 125 anos de presenza nos soños, na ilusión e no vagar da xente, o Ourense Film Festival fai 25 e seguirá a carón do invento dos Lumière con tanto pulo que no intre de apagarse o último proxector da presente edición xa estaremos prendendo a primeira lanterna da próxima. Dicíalles o ano pasado que a UNESCO inclúe entre o patrimonio cultural e inmaterial as artes do espectáculo. Pois ben, o audiovisual é unha desas artes, unha arte frágil, pero ao tempo un factor de diversidade cultural,
de diálogos entre culturas, unha ferramenta que fai diferentes aos povos e aos seus creadores fronte á globalización que nos ameaza. Nese espírito abonda o Ourense Film Festival, pois como calquera manifestación do seu tipo tamén é un ben inmaterial que presta ben e prestará moito de aquí ao vindeiro sábado en Ourense. Regresemos ao que interesa, que agora xa remato. Non crean que me esquecín de mencionar a José García, que me honra coa súa amizade persoal desde hai anos, porque os do Carballiño somos así, e desde xa embaixador internacional do OUF en Francia, que nos dará uns minutos unha moi boa noticia para o futuro do noso festival. José García é boa xente, diría que moi boa xente, e como dicía, do Carballiño, un tipo que non pode camiñar por París ou por calquera vila ou cidade francesa sen que o paren para un autógrafo ou unha autofoto. García é unha xoia de profesional, un luxo para Ourense e para Galicia. Foi o ano pasado a nosa Calpurnia de honra internacional e agora agasállanos e de que maneira. Xa lle adianto o noso agradecemento. Gracias, José, en nome da gran familia ourensán, a túa familia tamén. A moita ilusión e traballo deste equipo suple folgadamente as carencias que as hai, as económicas sempre, pero que estamos seguros irán medrando co apoio das institucións lideradas pola Deputación de Ourense, a colaboración necesaria da Xunta de Galicia a través da Consellería de Cultura, Educación e Universidade e dos patrocinadores principales, a Banca, Cádiz e a ISGE, ademais do apoio de amplos sectores da industria e do comercio ourensán. A nosa forza está en berrar eu son do OUF. Se todos os ourensáns, sen sacar a máscara, berramos eu son do OUF, moito teremos gañado. Moitas gracias. E agora doulles paso a unha peza audiovisual que rememora a historia do OUF.
City of stars, are you shining just for me? City of stars, there's so much that I can't see. Who knows? I felt it from the first embrace I shared with you, that now our dreams can finally come true. City of stars, just one thing everybody wants. There in the bars and through the smoke screen of the crowded restaurants, it's love. Yes, all I was looking for is love from someone else. A rush, a glance, a touch, a dance, to look in somebody's eyes, to light up the skies, to open the world and send me reeling. A voice that says I'll be here and you'll be alright. I don't care if I know just where I would go, 'cause all that I need is crazy feeling, a rat-tat-tan of my heart. I think I'll want it to stay. City of stars, estás a brillar por mí. City of stars, nunca brillarás así. Nico Casal. Moitas grazas. Moitas grazas por eses aplausos, moitas grazas a Nico, talentazo enorme, un placer poder compartir este momento con él. Claro, nunha noite como a hoxe, pois non podía faltar un tema de La La Land, non? Desa cidade de estrelas, City of Stars, porque hoxe é unha auténtica cidade de estrelas. Como é habitual nesta gala de apertura, nos acompaña unha vez máis o presidente da Deputación de Ourense, que é a entidade organizadora do festival, así que agora solicito a presenza no escenario do presidente da Deputación para entregar os premios Ourense e o premio Calpurnia Especial 25 aniversario. Este ano, o premio Ourense concédeselle ao cineasta Dani de la Torre porque, a pesar da súa xuventude, é un dos directores máis relevantes do cinema español, que ten a singularidade de que formouse como cineasta e como espectador de luxo en Ourense, e que, por se fora pouco, pois está a rodar estes días a película Life is Life por terras ourensás. Recibimos no escenario a Dani de la Torre, por favor.
Pois moitas gracias a todos, moitas gracias ao OUF, moitas gracias a Miguel Anxo, moitas gracias a Manuel Baltar, presidente da Deputación, que coa súa chamada me fixo moi feliz fai uns días. Vou empezar un discurso que teño aquí preparado para non olvidarme de nada. Boas noites a Ourense, para min un privilexio e unha honra recibir este premio. Esta cidade é moi especial para min, por estas rúas tiven o meu primeiro contacto profesional co cine, na Escola de Benposta e nos numerosos cines que poboaban a cidade nos 90, decidín que a miña vida profesional tiña que estar unida ao cine para sempre, e case 25 anos despois é unha ledicia poder constatar que o soño se fixo real. Bueno, vou quitar a mascarilla un pouco, porque me parece un pouco raro isto. Perdón, Por outra banda, está a tristura de comprobar que todos aqueles cines foron morrendo, templos de reunión e de cultura, e de lecer que nos facían a vida mellor, que nos facían soñar, pensar, vivir, que eran templos de salvación, porque de nada nos vale estar sans se non nos sentimos vivos. É un momento duro e complicado para todos, e nestes momentos o cine máis ca nunca precisa da vosa axuda. O cine non é só dos cineastas, o cine do público, é de todas. E todos temos unha débeda aberta con el. No cine está todo, o noso pasado, presente e futuro, os nosos erros e os nosos triunfos, a emoción, a nosa memoria e liberdade. Depende de nós que as salas se enchan de novo, depende de nós que o cine siga evolucionando e revolucionando, sen postureos nin seitas, respetando a diversidade e a todas as propostas e limitacións. Que as películas sempre sexan o importante. Trátase de seguir sendo libres e vivos, manténdonos seguros, e todo iso témolo nunha entrada, nun sotique ou billete, nunha sala escuras na que o cineasta e o espectador conecten ou non, sempre será máxico. Non se lle pode poñer prezo a iso, porque non o ten. Coidemos do cine porque depende de nós. Xa por último, quero agradecer a todas as persoas que creen en min e que me axudaron e me axudan a contar historias, especialmente os guionistas que confían en min e entregan as súas historias para que eu as faga miñas tamén. Tamén un agradecemento eterno a Transmedia Cine, Movistar Plus e Televisión de Galicia. Moitísimas gracias e viva OUF. Xa comentaba ao principio da gala que este ano pois iba a ser unha gala diferente, especial, así que a pesar de que nunca antes falara en ninguna das edicións anteriores, pois este ano e de maneira excepcional pregamos a don Manuel Baltar que teña ben dedicarnos unhas verbas non para celebrar este motivo tan especial que é a 25 edición, este 25 aniversario do OUF. Por favor, don Manuel Baltar. Moitas grazas. Saben perfectamente que sempre dixen que non quería intervir no festival. Creo que quen debe intervir no festival son as películas, son as producións, son os invitados, o público, pero insistiron en que sendo a 25 edición pois era importante que desde a institución que decidiu que o OUF debía resistir cando hai 2 anos pasou un momento moi difícil, nun momento tamén difícil como este, coa pandemia, tamén o OUF decidiu resistir. Dicía eu outro día que o que resiste gaña, e co día de hoxe, inaugurando, dando comezo esta 25 edición, o OUF gaña. Estamos en 2020. 2020 se cumprirán 100 anos da aparición do primeiro número da revista Nós, aquí en Ourense. Ourense é un lugar creativo. Un lugar creativo que hoxe, 25, celebra o 25 edición deste Festival de Cinema, que tamén é creatividade. Seguimos nesta terra creativa. Seguimos e seguiremos, porque hoxe mesmo aprobamos os orzamentos do ano 21, donde está garantido que sigamos apostando por este festival, porque apostar por OUF é apostar por Ourense. Estamos a falar do Festival de Cine de Galicia. Este é o Festival de Cine de Galicia. E estamos a falar do séptimo arte, que é un término que acuñou un poeta italiano en 1911, Ricciotto Canudo,
que decía que o cine era o arte plástico, a arte plástica en movimento. E é o séptimo arte porque antes estaba na clasificación clásica das artes, a arquitectura, a escultura, a pintura, a música, a danza e a poesía. E chegou o cine, e o cine engloba, abarca a todas elas. Por iso 25 anos son moito tempo, pero 25 anos non é nada co futuro que ten por diante este festival e coa ilusión que dende Ourense poñemos en facelo ano tras ano. Durante todo este tempo recibimos películas de 150 países dos 5 continentes. Durante todo este tempo temos que agradecer ao público, aos medios de comunicación, os participantes, tamén a quen desempeñou cargos de responsabilidade en todas as institucións, por certo, a todos os patrocinadores, os traballadores do festival, a todos os xerentes, todo o empeño e o compromiso que puxeron para que esta empresa colectiva internacional saíra adiante. Unha empresa colectiva que é orgullo, como ese orgullo que sentiu a xeración nós hai 100 anos, orgullo da cidade e orgullo da provincia. Este Ourense, o que chegou ao cine en 1898. Este Ourense que viu como o seu primeiro cine, abriu en 1906, o Cine Pinacho, onde son agora a calle do Paseo e a rúa Alejandro Outeiriño. En 1912, o Cine Barxaquela na Plaza de Paz Nóvoa. O Teatro Principal en 1915 adaptouse para as proxeccións cinematográficas. Ese cine en Ourense que nos anos 40 viu como xurdían o Xesteira, o Mari, o Avenida, o Cine Llago, no barrio da Ponte, o Cine Clube Ourense, o Cine Clube Padre Feijóo, que cumpliu hai días 50 aniversario, as xornadas de cine vídeo de Galicia no Carballiño en 1984 e o OUF en 1996, hai 25 anos. O Ourense de Carlos Velo, o Ourense de Antonio Román, o Ourense de Elixio González, o Ourense de Fernando Iglesias Tacholas, un actor na emigración, a quen lle dedicamos o Premio Ourensanía no ano 21, en definitiva, o Ourense tamén de José García, que está hoxe aquí connosco, dese Carballiño, do que seguro que era Fellini tamén, Miguel Anxo, Carballini, podía ser perfectamente, de aí buscar aí as súas raigames. Estamos convencidos do potencial como terra de cine desta Ourense, que é capital de cine en Galicia e hoxe seguida internacionalmente a través deste festival que comeza unha vez máis. É Ourense das rodaxes. Decidimos convertir Ourense nun plató para a produción audiovisual e esta edición 25 é boa proba delo. Comezamos hoxe cunha película de Xavier Bermúdez, Ourensán, Olvido e León, a premier mundial, e o día da clausura remataremos con Luarada, unha produción tamén dirixida por un ourensán, Óscar Doviso, e basada na figura de Manuel Blanco Romasanta. Pero non só ese é o peso de Ourense nesta 25ª edición, porque hai días coincidiron aquí dúas rodaxes como a Life is Life de Dani de la Torre, a quen lle teño que dar parabéns polo premio, e que sin dúbida será un dos éxitos do 2021, como tamén o será a comedia galega Cuñados, producida e dirixida tamén por ourensáns e rodada na provincia. Isto non para. Ourense ten unha denominación de orixe, o cine de Ourense, polo que temos que seguir apostando. Por iso, moitas gracias a todos os nomes propios que se dan cita nesta edición. Xa se falou aquí, por suposto, Adolfo Domínguez, modelo de creador no ámbito da literatura, no ámbito da moda, tamén no cinema. Estamos a falar de Eloi Lozano, impulsor e primeiro director do festival. Ou falemos de José Luis Cuerda, que tamén ten un apartado específico e que dixo que Pazos de Arenteiro, Carballiño, Cubilledo habían sido a súa patria electa. Elixiu vir e comprometerse con Ourense, non só vitalmente, sino tamén empresarialmente, e as súas fillas siguen con ese compromiso. Este festival, que tamén ten que homenaxear, e o fixo nos días previos cunha publicación a Chano Piñeiro, o inventor do cine galego en galego.
Un festival que é posible grazas á Fundación Carlos Velo. Carlos Velo, que é o gran nome do cinema en Ourense e en Galicia, e que debemos seguir homenaxeando e rendéndolle tributo día a día e ano tras ano. Un festival como ese que, ademais de Fellini, se acorda de Ennio Morricone, que tamén faleceu este ano. Un festival como este que ten a dúas persoas como Miguel Anxo Fernández, artísticamente, e Aurelio Gómez Villar, no apartado técnico, os que temos que seguir dándolle as grazas, porque rematará este festival e estarán xa preparando a edición de 2021. Remato como rematei outro día unha intervención, e é que este ano morreu en abril Luis Eduardo Aute, que tamén protagonizou unha proxección o ano pasado, o que decía que cine, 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 máis cine, por favor, que toda la vida es cine, que toda la vida es cine, e los sueños cine son. Ourense, terra de cine. Boas tardes e bo festival. Pois moitas grazas por esas palabras e agora imos proceder á entrega da Calpurnia Especial 25 aniversario ao empresario Adolfo Domínguez, o que, por certo, pois tamén me vestiu a min esta noite para esta ocasión. A súa película Amoños foi a primeira longametraxe que se exhibiu no Festival de Cine de Ourense alá polo ano 1996, precisamente abrindo o certame. E con este premio, o UF, queremos simbolizar nel a traxectoria destes 25 anos. Recibe o premio a súa filla Tiziana Domínguez, que é a directora creativa do grupo Adolfo Domínguez. Buenas noches y muchas gracias. Estoy aquí para recibir el reconocimiento a la incursión de mi padre en el mundo del cine. Le habría encantado estar aquí con todos vosotros físicamente, pero por la pandemia actual ha considerado más precavido pues mandarme a mí. Entonces, aquí estoy. La Amoños fue su manera de cumplir uno de sus objetivos vitales. Mi padre estudió cine en el París de los finales de los 60 y su primera ambición fue ser director de cine. En estas cosas de la vida que tomó una decisión en su veintena de regresar a su tierra natal, que es Ourense, y hacerse cargo con sus hermanos de la sastrería familiar, El Faro, que ya lo visteis ahí en la proyección, y convertir una pequeña sastrería, El Faro, Adolfo Domínguez, en el Adolfo Domínguez que todos conocemos hoy. Con esta incursión en el mundo del cine, con la Amoños, mi padre me estaba contando esta tarde cuando le llamé, me estaba contando que para él fue su manera de darse cuenta de que al final la moda y el cine son muy similares, y es que tratan de tejer los relatos que nos permiten a los humanos entender la vida mejor. Entonces, muchísimas gracias por este reconocimiento en su nombre y, bueno, y ¡viva el UF!
Me tiro. Estoy agradecido a este festival que lleva vivo 25 años y de haber podido compartir sus primeros pasos cuando aún era semilla. Solo duran las cosas que sirven a la comunidad. Eloy Lozano y los que seguisteis haciéndolo, algo habréis hecho bien. A la Diputación que lo financia, a la ciudad en la que vivo, que no es la más grande ni la más ilustre, pero es la mía y la vuestra. A la tierra en la que nací y transcurrió más o menos mi vida, nunca más de 10 kilómetros lejos del Cañón del Vivey, del Sil o del Miño, porque nací en Tribes. Un paisaje de montañas viejas, viñas agarradas a los barrancos, rebaños de ovejas, alguna cabra, robles y castaños. Nos iremos, nuestros hijos nos seguirán y los hijos de nuestros hijos. Que sea leve la huella que dejemos. Imos agora a recibir a este actor francés, pero de orixe ourensán, co que nos últimos anos temos establecida unha fantástica relación e que mesmo o ano pasado recibiu o Premio Calpurnia Internacional. Hoxe, o noso embaixador internacional do festival volve a agasallarnos ca súa presenza para facernos un anuncio especial. Señoras e señores, con todos vostedes, José García. Muchas gracias por todos los homenajes, la Calpurnia, por todo ese honor. Y claro, pues es la segunda edición para mí aquí no Festival del AUF. Y claro, pues como embajador, pues este año hay momentos, estamos pasando unos momentos difíciles, pero en cada momento difícil hay también oportunidades. Y este año, y tengo que agradecer también a Manuel Baltar porque es su energía que nos dio la posibilidad y también todos los que hacen el AUF y, claro, Miguel Anso, que es un amigo íntimo, de llegar a un acuerdo y de poder traer aquí la francofonía, las películas que se estrenan en Francia en el Festival de Angoulême, que es los cuartos festivales más importantes de Francia. Y, claro, pues para el año que viene, ojalá tengamos pues muchos equipos de cine que van a venir para presentar películas francesas y me parece que hoy en día, pues incluso con el COVID, pues nunca hubo tantos rodajes que se están preparando en Francia y van a venir después a estrenarse aquí, en primero, en España y a lo mejor y seguramente en el mundo. Y claro, los equipos de cine, las productoras van a venir y vamos a tratar de enseñarles también Galicia y Ourense, antes todo. Y bueno, pues ojalá nos pongamos en un festival aún más internacional, aún más abierto y aún más fuerte, que ya es el UF. Así que somos todos el UF, pero 25 años me parece que es el año perfecto para empezar la vida y para empezarla bien y seguir durante años y años. Así que para el año que viene os prometo que vamos a tener muchos equipos franceses, muchos equipos también que vendrán de otros países de la francofonía, porque tenemos el apoyo del Festival de Angoulême y del presidente del Festival de Angoulême y de la francofonía. Así que pues estaremos aquí el año que viene con mucha honra y mucho honor. Gracias. Pois xa na recta final desta gala queremos compartir con todos vostedes que durante o confinamento a Deputación de Ourense convocou varios concursos. Entre eles un de vídeos domésticos que se denominou Queda na casa, dos que, segundo as súas bases, os gañadores das súas distintas modalidades pois serían anunciados nesta gala de inauguración. Na categoría de vídeo doméstico de contido libre, a gañadora é Amanda España Di Simone.
Neste momento, Amanda e a súa familia están na casa confinados, así que desde aquí pois mandamoslle un agarimoso saúdo e podemos mandarlle tamén un aplauso, non? Para que nos vexan por streaming. O gañador do vídeo doméstico na categoría musical é Rogelio López Martínez, que creo que sí que está aquí con nós esta noite, así que pregámoslle que se poña de pé para poder darlle un aplauso. Aí está. E, por último, o gañador do concurso que dá na casa na súa categoría de humor é Pablo Estévez Torrado. Un forte aplauso para él tamén. Moitas grazas a todos os que participaron, parabéns aos gañadores e tamén parabéns aos merecidísimos homenaxeados desta noite. Como dicía ao comenzar a gala, aínda hai outro homenaxeado máis nesta edición, o número 25 do UF, o público. Especialmente hoxe queremos render tributo ao público que xa non está, que xa non poden estar con nós, máis ca nos nosos corazóns. Queremos desta maneira homenaxear a todas as vítimas desta terrible pandemia e a todas as persoas que, pois polo COVID ou por outros motivos, nos deixaron, enviando tamén un agarimoso saúdo á familia e amigos da nosa compañeira Dolores Benpena, que durante tantos anos fora presidenta da Asociación Galega de Produtoras Independentes. Esta noite, as estrelas máis brillantes sodes vos.
Moitas grazas, Nico. Grazas por esa interpretación tan sentida deste tema titulado Eli. Despedimos xa a Nico Casal e para ir rematando esta gala hoxe imos dar a benvida a outros grandísimos profesionais, os cineastas da curta e da longametraxe que van pechar esta cerimonia de inauguración da 25 edición do OUF. En primeiro lugar, solicitamos aquí neste escenario a presenza de Lucía Álvarez, que é a directora de Amanezca, para que nos presente a súa curtametraxe de apertura da sección oficial do festival. Por favor, Lucía. Aí está. Hola, boas noites. Que impresión é ver este auditorio con tanto cartel blanco. Que emocionante estar aquí e que alegría que se pudiera celebrar, porque hai unha cousa que non debemos esquecer nunca, e evidentemente a saúde é o primeiro, pero un pobo sin cultura é un pobo sin identidade. E podemos estar vivos, e podemos respirar, pero non vivir. Así que gracias a todos que facéis posible que estemos aquí esta noite, gracias ao que apoiáis a cultura. Tiña que vir comigo a pianista Rosa Torres Pardo, que non puido ser por problemas persoais, pero falábamos fai un anaco da súa parte e tamén da miña. Infinitas gracias, porque sen o voso traballo, sen estas plataformas, sen este empeño por axudarnos, por darnos voz, non valería de nada todo o que facemos. Así que, grazas de corazón, eu estou moi emocionada porque eu son de unha aldea de Ourense, son de Mouruás, non de Tribes, son de cerquiña de Adolfo Domínguez, pero eu son de San Xoán de Río de Mouruás e nunca viñera ao festival. Sí, actuei neste auditorio, pero nunca viñera ao festival. Así que para min é moi emocionante vir cunha curtometraxe que dirixí máis cousas, pero a primeira curta de ficción que dirixo. Teño un elenco de absoluto luxo, porque a película non vou falar moito dela porque quero que a vexáis e quero que opinéis vos, pero quero mandar un bico tamén para todos vos de María Boto, que iba a vir tamén aquí, pero está rodando en Filadelfia, que afortunadamente síguense facendo cousas, e tiña moita ilusión por estar aquí esta noite. Nada podía ser mellor que estrear na casa. Non podía haber mellor regalo ni mellor comenzo, porque esta curta empezou xa a súa viaxe. Levamos 2 anos detrás de conseguir que vexa a luz. Tuvémola que rematar en Bos Aires porque nos pillou a pandemia, non podemos rematala por cánones normales. E hoxe é o primer día que a vai ver alguén, vos. Nunca se enfrentou a un público. Bueno, espero que vos emocione, espero que a mensaxe quede clara. Eu que son moi dos clásicos e que me criei no teatro, espero que algunha vez revisemos e algunhas cousas sí que aprendamos, grazas á cultura e grazas á educación, a avanzar, a ser máis libres, e non os esquecemos tampouco os que tomen exemplo de Ourense, porque a cultura, aparte de facernos libres, é a riqueza de un país. Non esquecemos que alguén, cando vai ao teatro, cando vai ao cine, cando vai a un concierto, a un museo, viaxa, toma medios de transportes, vai a hoteles, vístese, come, bebe, vive, e no medio fai un montón de inversións. Así que, por favor, o futuro é a cultura. Se non cuidamos eso, non teremos nada. Ese é o peor virus, que maten a cultura. Espero que disfrutéis. Moitas gracias e moi boas noites. Grazas, Lucía. Para ir rematando o acto, pois chegamos ao momento estelar da noite. Como todos recordaredes, no OUF 2018 entregouselle o Premio Calpurnia de Honra ao cineasta ourensán Xavier Bermúdez. Na pasada edición, no 2019, anunciounos aquí mesmo a rodaxe da súa longametraxe Olvido e León. E hoxe, un ano despois, e grazas entre outros os apoios da Deputación de Ourense, coincidindo precisamente coa celebración deste 25 aniversario do festival, Xavier Bermúdez está aquí con todos nós para presentar a película inaugural do OUF 2020. Así que recibamos neste escenario o director de Olvido e León, Xavier Bermúdez, e a un dos seus protagonistas, o actor Monti Castiñeiras.
decir, Bien, unha cosilla. Sí. Moi boas noites. Non sabía que tiña que sair, pero xa que me convidan, pois saio. Para min, que vou dicir, é un placer, como sempre, estar en Ourense. Sempre dixen que era a miña segunda casa, estás a converter na primeira, porque de onde son non me fan nin caso. Entón, voume facer fillo predilecto de Ourense, eu mesmo. É un placer estar aquí, un placer estar esta película, un placer facela. É unha historia de personaxes, unha historia de autor, unha película de sentimentos. Eu, modestamente, pois, intentei aportar o meu gran tarea entre Marta Larralde e Guillén Jiménez, que son os verdadeiros protagonistas da historia. Espero que vos agrade. Nada máis. Xa vos lo digo, un placer como sempre estar aquí. Deixo a palabra ao director Xavier. Moitas grazas. Bueno, boas noites, presidente, amigas, amigos. Bueno, xa adiantaron a historia desta película, a súa relación co festival, son inseparables. Bueno, nunca xa o dixen fai un ano, fai dous, e vou a dicir agora, se non fora por a axuda da Deputación, esta película non se tería feito non en Ourense, senón en Galicia. Así que eternamente agradecido, porque para min foi unha emoción e un placer moi especial poder rodar en Ourense, cousa que nunca tiña feito, a pesar de levar desto nos cines xa van demasiados anos. Miguel Anxo, Aurelio, é un orgullo participar neste acto de resistencia cívica e cinematográfica contra a calamidade. Moi agradecido da vosa perseverancia e moi orgulloso de participar nela. Tería que facer moito máis agradecimentos. Aproveito tamén a presencia do alcalde de Ribadavia, que foi tamén unha axuda importante durante a rodaxe. Estamos moi agradecidos. Tamén o Concello de Celle, de Arnoia. Bueno, hai multitud de agradecementos que dar. Están todos nos créditos da película, se os poderedes ver. Pero tamén agradecer unha vez máis a Roberto Berino, que sempre que nos achegamos a él nos dá a súa axuda nas películas que levamos facendo. Respecto á película, bueno, moi de agradecer, sempre se presenta con moita humildade Monti polo que fai na película. Está todos os actores cunha interpretación que agora veredes de excelencia. Iso ao final é o que salva ou non a unha película. Entón, lle estou moi agradecido a todos eles. Quero mandar desde aquí uns anims a Guillén. Hoxe non pode estar con nós, tampouco Marta, que xa a poden saudar esta tarde a través dunha entrevista na Radio Galega. Únicamente decirvos, bueno, as películas hai que deixarse levar por elas, é a única petición que vos fago. Deixarse levar, xa sabedes que cando saídes a bailar, inda que bailedes moi ben un paso doble, se o que tocan é un vals, non sirve que saibades bailar un paso doble, hai que deixarse levar por a melodía do vals. Pois aquí igual, o mellor é deixarse levar por o ritmo da película, e se ten algo que darvos, será desa maneira. Nada máis, moitísimas gracias, hasta sempre, seguiremos co OUF sempre. Pois moitas grazas, Xavier e Monti. Mira que ordenadiños, cada un por un lado, aí mantendo a distancia. A continuación, este auditorio vístese de gala para coller o pase de Amanezca de Lucía Álvarez e o pase de Olvido e León
a historia do reencontro 15 anos despois daqueles dous irmáns tan maravillosos de León e Olvido. Non marchedes, porque aquí agora necesitamos como 5 minutiños para baixar a pantalla, para colocalo todo. Non marchedes, porque total este ano non hai pinchos, así que non hai presa, podedes quedar tranquilamente a ver a película. Señoras e señores, a Deputación de Ourense, co patrocinio da Xunta de Galicia, Gadis, a Banca e a Fundación AISGE, uníronse novamente nesta 25 edición do OUF para facer de Ourense de novo a cidade das estrelas de Galicia. Agradecendo a súa presenza neste acto, tanto o público que estades aquí no auditorio como os que estades tamén nas casas. Despedímonos pois hasta o ano que ven, emprazando sí a 26 edición do OUF que esperamos, que queremos que así sexa, que podamos celebrar por fin todos xuntos. Así que nada, moitas grazas, eu son Ledicia Sola, para min é un placer estar aquí esta noite con vos, e nada máis que disfrutedes moito da película, boas noites e, como sempre digo, longa vida ao cine. Grazas. Porque só pouco máis de 3 millóns saben, e isto é o definitivo, que as estacións do ano non existen. E co verán acaba cando dis: apetece caldo. Del futuro, lo que más nos preocupa ahora mismo pues es la salud. Pero con el PEC que vienen nuevos gastos y vendría muy bien que nos ayudasen dándonos facilidades para poder hacernos cargo de todo lo que viene. El confinamiento me ha servido para reconciliarme de alguna manera con las nuevas tecnologías y ver lo relativamente sencillo que puede llegar a ser al hacer una serie de gestiones que antes hacía personalmente. Salíamos todos los vecinos a transmitir nuestra energía, empezamos a cantar juntos, felicitaciones de cumpleaños y al final esto se convirtió en una gran comunidad. Me di cuenta de lo importante que es tener buenas soluciones digitales para llegar a más gente. En Abanca, escoitámolos e respondémoslles. Ahora Renfe te acerca a Ourense, la provincia termal. Si tienes más de 50 años, disfruta durante 6 días en un balneario de la provincia de Ourense, con el acompañante que quieras en una estancia con todo incluido. Renfe te lleva desde diferentes ciudades a la estación de Ourense, donde te estarán esperando para tu traslado al balneario. A tu llegada, dispondrás de asesoramiento médico para elegir los tratamientos termales más adecuados para ti. Disfrutarás con todas las garantías de 10 técnicas termales y de una de las mejores aguas mineromedicinales de Europa. Además, realizarás varios circuitos culturales para adentrarte y conocer mejor la cultura y atractivos de Galicia. Entra en trenbalnearios.com y reserva ya la plaza que te transportará a una semana de bienestar y de experiencias únicas. Ourense, la provincia termal. Tu mejor viaje.